do movimento nacionalista e do movimento de clase en Galiza sempre o apoderou o nacionalismo, non? Pero en todos estes anos para cá hai un percorrido que eu diría bastante complexo de como empezou a como está en este momento o movimento nacionalista, a situación que temos no país, e ten que ver moitísimo coas actitudes, coas decisións, coa valentía ou a falta de valentía de moitísima xente. Eu podría contar, porque empecé no ano 75 en isto, e sendo un rapaz, cando empecé a traballar, todas as experiencias que levo vivido hasta agora, me gustaría confesar que teño que admitir que me equivoquei moitísimas veces, pero como mínimo me equivoquei logo, e direi por qué, en algunhas decisións que tomei, en algunhas cousas que fixen. Son moitísimos anos e en algún momento acaba equivocándose. Compartín, e te equivocas cando compartes o traballo con xente na que tes moitísima confianza e logo ves que de todo aquilo, ou daquela expectativa, aquela esperanza que tiñas, pouco queda, pero de todos xeitos, do que si me encontro moi satisfeito de estar con vos aquí, porque sei que primeiro sodes diferentes, por eso estades en Isca, participades do movimento galego ao socialismo, é algo que por lo menos promete algo diferente para o país, que se algo vai suceder, pasará por vos, estou seguro, Entón, aproveito esta charla. E logo, como escoitei que vai estar Farruco aquí, Farruco VI, direi que eu tuve a satisfacción, a honra, de estar con ele en Venezuela cando era ministro de Cultura. Fun alá a facer fomos dende a CIGA a facer un reportaxe a Venezuela, cando levaba Chávez 3 anos ali, e iso era moi comentado en todo o mundo, non? E, bueno, o certo é que todos estábamos moi esperanzados con aquilo, co que mirábamos, co que sabíamos que estaba sucedendo, e con aquel conflito enorme que se estaba dando en aquel país donde gravitaba prácticamente todo o debate sobre a loita de clases e contra unha situación clara contra o imperialismo. E vos direi que entrevistamos a Farruco VI, fomos ali e lle pedimos unha entrevista, estuve con el no seu despacho, que, teño que decirlo, era moi austero e pequeniño, vos chamaría a atención, porque a min o primeiro que me chamou a atención foi entrar en aquel lugar, sentarnos a falar con el, estuvemos perto dunha hora e pico, nos estuvo contando as experiencias e contamos un pouco de o que pasaba aquí tamén neste país, e vos direi que me sorprendeu, claro, me sorprendeu a humildade daquela persona, me sorprendeu o lugar que, a pesar de ser ministro, a súa oficina era un lugar moi diminuto, era un despacho que aquí calquera funcionario medio da administración tería un despacho moitísimo maior. E logo tamén vos direi, e remato con isto, que a experiencia en aqueles días en Venezuela para min foi inmensamente grata, é dicir, me sorprendeu moitísimo, e incluso, xa digo, levaba 3 anos Chávez ali, e vos vou contar un detalle para que vos deades unha idea. Intentábamos aproveitar calquer momento todas as experiencias que tiñamos en contacto coa xente para saber cal era a opinión, que estaba pasando ali, non? Collimos un día, en Venezuela había taxis de toda... O primeiro taxi que collimos salindo do aeropuerto con moitísimo cuidado, porque podía pasar calquera cousa, o primeiro taxi, o individuo tiña conectado unha emisora, o taxista, un taxi grande así, destes todo terreno así, e tiñan conectado unha emisora que era como a copia aquí, non? Entonces ali prácticamente se decía que Chávez era un terrorista, un criminal. Daquel percorrido do aeroporto ao hotel, aquilo era como unha proclama de guerra contra Chávez e co goberno de Chávez. Así vos lo conto, o taxista era un auténtico criminal tamén, porque ni siquiera nos deu a oportunidade de falar, nin de querer conocernos, pero para él, este elemento había que matarlo, non sei como lo hacían, isto é o que decía aquel elemento, non sei como lo hacían, non lo mató, porque lo podían, así neste plan, Bueno, pero nós en aqueles días aproveitamos para intentar saber máis do que estaba ocurrindo. E en unha ocasión mirábamos que había taxis, taxis moi grandes, moi bonitos, de coches moi lujosos, e había taxis casi destartelados. Entón preguntamos, e estos taxis
bueno, estos taxis es la gente que se hizo taxista e tal. Entón collimos, vamos coller un taxi destos, e collemos un taxi deses medio destartelados, que despois vades a saber, porque tiñamos unha reunión con un catedrático galego, por certo, que se chamaba Neira, unha eminencia ali, que lle ofreceron ser tamén ministro, e declinou, preferiu estar na universidade. El nos contou como a universidade había progresado, como entraban as clases populares por primeira vez na universidade, e bueno, collimos aquel taxi e lle preguntamos a aquel home, un home maior de casi 60 anos, e lle preguntamos, bueno, que tal, e usted como se fixo taxista e tal? Bueno, que yo me quedé sin trabajo, así me lo conto, yo me quedé sin trabajo y el presidente dijo, el que quiera hacerse taxista, que se haga taxista, el que no tenga trabajo, que se haga taxista. E me metí taxista, co aquel coche que tiña, que casi non andaba, e dixen, moi ben, e que tal lle vai, gana... Bueno, para mi familia sí, claro, pero es que estuve 3 meses parado porque tuve que ir a Cuba, que tenía problemas en la vista, y fui a Cuba a operarme. Ajá, y preguntamos, ¿sí fue usted a Cuba a operarse? Sí, pero tuvo que pagar. No, fuimos yo y mi mujer, fuimos allí, estuvimos 3 meses, porque me operaron de la vista, ahora veo perfectamente, como un niño. Decía, tío, ahora veo como un niño, todo pagado. Isto foi a experiencia daquel home que había empezado, que estaba completamente desahuciado, que non tiña nada que facer, perdido ali, con moi poucas posibilidades. Aquí estaría non sei donde, vivindo ou sin vivenda incluso, pero ali, como podedes ver, unha persona calquera tiña esas posibilidades, tiña futuro por diante. Se foi a Cuba, operaron, non gastou nada, estuveron ali para el, aquel era un soño. Eso era o mundo de Chávez, e eso vos animo a que estedes na charla de Farruco, porque é unha persona excelente. É do mellorciño que me teño encontrado na miña vida, desta xente comprometida e ademais moi valiente, non? Que fai falta moita valentía para todo isto. Bueno, a ver, vamos a empezar. Quería contar isto porque, aproveitando que vos ven Farruco, mirar, quixen preparar isto porque nos vai dar unha idea máis exacta do que realmente representa este sistema, capitalismo. E cando eu decía que algunhas veces me equivoquei é porque eu fun dos que pensaba que na loita diaria, na loita do sindicalismo, non? Na loita que é loita de clases, porque é pura e exactamente eso, é o corpo a corpo co sistema, onde ti estás sempre en inferioridade de condicións, pero certo é que eu fun dos que creín que a medida que podías ir organizando, facendo un modelo de sindicalismo máis horizontal, moi participativo e tal, podías crecer. Crecimos moitísimo como organización, tuvemos moitísimo poder en sectores tan trascendentes e importantes como o metal, e en todo o metal, e demos aquelas loitas que foron loitas nas que nós protagonizamos esa loita, nas que liderábamos esa loita, onde a nosa palabra era que obedecía prácticamente todo o mundo. Pero vos vou dicir que conseguimos moitísimas cousas, cuestións moi cualitativas, dereitos moi importantes, trascendentales, que logo se transmitían ao resto do Estado, ao resto dos convenios, os copiaban do que facíamos nós, pero de repente, a partir do ano 2008, 2009, 2010, se desata esta crisis que se leva por diante todo e se leva incluso tamén os dereitos que habíamos peleado tantísimos anos para ir conseguindo, para facer unha especie de nomenclatura de dereitos, poñelos aí á vista de todos, que foran utilizados, que foran disfrutados por todos, e de repente se foron a merda. Porque de todo aquilo que fomos facendo en todos estes anos, non queda prácticamente nada. Me entendedes? Unha noita na que creíamos que, unha vez que conseguía o seu dereito, quedaba aí, quedaba consolidado, quedaba de por vida, e de repente ven unha reforma tras outra, a primeira reforma do Partido Socialista, a seguinte do Partido Popular, e todo aquilo que tiñamos, todo aquilo que representaba o noso capital a nivel de dereitos, se foi a merda, o levaron por diante. Entonces te planteas que de pouco vale esforzarte durante tantos anos para ir construindo cousas, ir elaborando, montando todo un edificio en donde metes eses dereitos, e de repente se desploma todo, non? Porque o capital vai contra eles, o capital se apropia de eles. Por que sucede todo isto? Isto hai que entender realmente a que nos podemos ou nos estamos enfrentando. Me parece que a mellor maneira de facer era esta, non?
Mirar, o capitalismo é un sistema vivo, é un sistema de organización económica. Todos os sistemas no mundo, na ciencia, absolutamente todas as especies, calquera, todo se organiza con respecto a un sistema. Este sistema, o sistema capitalista, se organiza para acumular e concentrar e acumular. É dicir, que a riqueza que crea vai cada vez a unhas mans máis concretas, a unha élite máis concreta. Non se reparte de maneira igual. Pero quen crea a riqueza? É dicir, vos vedes ao vosso alrededor calquer cosa que vesades, calquer cosa que se vos poida ocurrir. Todo eso está feito con traballo. É dicir, está feito con traballo, coas mans daqueles que traballan, e coa sabiduría daqueles que traballan, con aqueles que enseñan, con aqueles que son enseñan sabiduría, con todos aqueles que pensan. E pensar que o sistema, o capitalismo, ao largo de todos estes anos, que é un sistema moi potente, hai que reconocerlo, eu creo que en toda a historia da humanidade o capitalismo é o sistema superior por excelencia, é dicir, superior porque é capaz de apropiarse de todo aquilo que é creativo por a humanidade, todo aquilo, o mellor que ten a humanidade, o capitalismo se queda con el. É dicir, vos podedes formar na universidade, pero vade servir ao capitalismo. Todo aqueles vosos coñecementos e a vosa sabiduría vai a ser útil para o capitalismo, non vai ser útil para a humanidade. Por qué? Porque se tuvera un servicio público, é dicir, se poderades decidir hacia quen volcalo, a quen entregarlo, pero é que non vai suceder así. É dicir, hoxe o capitalismo se apropia de todo o coñecemento, se apropia da ciencia, da tecnoloxía, en favor dos seus propios recursos, desa concentración da que vamos a falar agora. Bueno, e o utiliza da maneira que mellor lle pode vir en calquer momento, non? Ou en tempo histórico, ou a través de guerras, ou a través da violencia, ou a través da discriminación. Bueno, os recursos lle sobran, ou a través da precariedade, e non é que eso sea algo, ou todo isto pase de maneira lateral, ou porque sea algo que sucede sin querer. Non, é algo provocado. Entón, mirar, na actualidade hoxe o capitalismo ten outra forma diferente a como tiña. Se falamos de concentración, como podedes ver, hoxe o que é o mercado de valores está capitalizado por 180 billóns de euros, é dicir, o que representan as bolsas no mundo aproximadamente, ese é o valor que lle dan en este caso, que eu supoño que pode ser bastante exacto, 180 billóns de euros. E o poñe aquí para comparar, porque cada día, cada vez que se abren o mercado de valor en cada parte do mundo, como podedes ver, cada día se moviliza cerca de entre 40 e 60 billóns ao día. Se comparamos eso, que é diñeiro, en definitiva, é capital financiero, hoxe que é diferente ao capital financiero que podíamos conocer fai 30 anos atrás, que tiña outra naturaleza distinta. Era capital que asistía ao capitalismo industrial, que iba a través de créditos ás empresas, que era unha mezcla de capital completamente distinto. Este é outro capitalismo diferente. Entonces, se o queredes comparar e vedes a riqueza real, aquilo que se produce diariamente no mundo, como, por exemplo, o medimos no PIB mundial, no PIB mundial no ano 2015 chegou a 75 billóns de euros. Como podedes ver, cada día se moviliza solamente en diñeiro financiero, en valores que van de un lugar para outro, que pode salir de unha multinacional para outra, en accións, en dividendos, pois casi cerca do que representa o PIB mundial, todo aquilo que se produza, que se factura durante todo un ano. Para que vos deades unha idea da dimensión do que estamos falando. Se comprobades o PIB da Unión Europea en todo un ano son 10,5 millóns, e o orzamento que destina a Unión Europea para facer funcionar toda a arquitectura que ten montada son apenas 10,2 billóns. Pensar unha cousa. Se botamos a vista atrás, nos vamos a dar de conta, e non é tan lonsano,
é todo moi reciente, porque na historia as cosas suceden moi rápido, e iso que nos vai permitir entender ou interpretar mellor cales son as claves e o metabolismo deste capital, como funciona, como se reproduce, porque decimos que é un sistema, entón, de que maneira se reproduce para estar vivo? Mirar, botamos a vista atrás, dese capitalismo que conocíamos despois da posguerra, da Segunda Guerra Mundial, ese capitalismo, que era un capitalismo de naturaleza distinta ao capital financiero, daquela non se daban créditos, prácticamente nadie acudía a pedir unha hipoteca, é dicir, o diñeiro era diferente, se medía en outros valores distintos, pero a movilización de capitales que se daba no mundo, en ese momento, o capital productivo, aquilo que se producía, aquilo que se transmitía no comercio, en intercambios comerciales entre países, nas relacións comerciales de todo o mundo, representaba ese capital productivo o 80% do valor total. 80 ou algo máis, o 86%. E o capital financiero apenas o 14%. Mirar 50 ou 60 anos despois a inversión que se produce aquí, que é tremenda, trascendental para entender isto. Ese capital financiero representa hoxe máis do 80%. O capital productivo, aquilo que producimos, aquilo que somos capaces de construir, que debería de ter utilidade pública. É dicir, porque o que se fabrica hoxe no capitalismo non todo sirve para a sociedade, non todo é útil, non todo é necesario para eso. Sin embargo, se produce incluso cousas que apenas non sirven para nada, pero acostumbrámonos a consumilo. Se fabrica, se produce e nos fan consumidores daquilo que incluso non nos fai falta. Pero incluso con todo eso, con esa riqueza real, con aquilo que pode ser útil para a humanidade, representa, como podedes ver, apenas o 20% do que é o valor total de diñeiro que circula no mundo, que non é a riqueza real. Pero cal é o problema? Mirar, se se produce esa inversión así, se estamos dicindo que existe este capital financiero que ten un volumen enorme, unha dimensión que non somos capaces ni siquiera de imaginar. Imaginarvos que ese diñeiro do que estábamos falando, 170 billóns de euros, en que lugar o coñemos todo? En que lugar o poderíamos colocar? Imaginarvos, aquí non collerían, nin en billetes de 500. Se os metéramos aquí, os metemos aquí, pechamos as portas, que entraran todos apilados aquí. 170 billóns de euros, o capital financiero total, o que hai. O metemos aquí, pechamos as portas e nos vamos. Volvemos ao cabo dun ano. Ese diñeiro crearía algunha riqueza? Tería o mesmo valor? Tería máis valor? Non a tería, verdad? Tería menos valor. Menos valor porque se depreciaría, se devalúa, non? Pero a constante deste capital é que ten que crecer. Se os son 170, o capitalismo que dice é que ese valor que ten hoxe en día ese diñeiro, dentro dun ano ten que ser maior, non menor. Verdad que sí? Esa é a lógica do capital. Se son 170, dentro dun ano ten que ser 180, ou 177, ou 200. Pero esa é a dirección do capital, porque é concentración e acumulación. Non pode ser menos, porque se é menos, o capital perde. Está en declive, está en crisis, ten que ser máis. E que é o que lle dá valor a ese diñeiro? Que é o único que pode darlle valor? Porque se o deixades aquí un ano e o pechades, non se vai a valorizar. Que é o que lle dá valor? O traballo. O traballo real, a riqueza real, é o que lle dá valor a ese diñeiro. Pero estamos falando dunha cousa, que se os son 170 billóns e o que é o capital productivo, que apenas representa comparativamente o 20%, ten que capitalizar eso, esas 170 billóns, imaginarvos dentro de 2 anos, 3 anos, 5 anos, 10 anos, a medida que eso crezca, e a proporción sea incluso máis deficitaria respecto ao capital productivo, que ten que suceder aquí? Sabedes o que pasa? Que cada vez ten que producirse unha maior explotación no mundo do traballo. Eso é porque o que vos pode explicar por que se dá a precariedade cada vez máis absoluta, máis brutal no mundo do traballo, porque se ten que dar así para poder capitalizar eso, para darlle de alimentar ese monstro. Entendedes? Cada vez o capital financiero é máis grande e hai que sobreexplotar o mundo do traballo, o capital productivo, para poder enriquecer cada vez máis eso. E na medida en que crece, máis explotación. Ese é o problema. Ese é o que explica o que está sucedendo hoxe na sociedade. Por lo tanto, a precariedade non é algo coyuntural, é algo estrutural do propio sistema. Se no seu momento foi
o imperialismo, a colonización, o apropiarse dos recursos de todos os países, porque eso, o capital se deu en latitudes moi concretas, creceu o capitalismo en Europa, e por eso, porque se apropiou de todo, porque se apropiou prácticamente de todo a riqueza do mundo, porque o sobreexplotou, porque ten o mundo ao seu servicio, porque ten a naturaleza e os recursos naturales ao seu servicio, porque tuvo a man de obra ao seu servicio, porque esclavizou a moitísimos povos, porque os empobreceu. Por eso o capital, por eso Europa, por eso Estados Unidos, se rica, por o seu imperialismo. Pero non a clase traballadora deses países centrales do capital é rica tampouco. Entón, a precariedade se está dando e se vai dar en maior medida e maior sobreexplotación, porque cada vez hai que alimentar máis este capital financiero. Hai que darlle valor a ese capital, porque este capitalismo é máis rápido, porque os empresarios só non queren esperar, as grandes transnacionales non queren esperar ao final do ciclo, ao final do ano, para ver o seu exercicio, para ver a rentabilidade das súas empresas e repartir os dividendos. Por que? Se gana máis aquí. Non é un problema de ver os números, nin a rentabilidade das súas empresas. Gana máis aquí. Entendedes? Isto explica moitísimo do que está pasando. Isto é a concentración da que falábamos. Vedes, estas son os que teñen o poder no mundo. Teñen o poder, o control absoluto e as decisións políticas. Todo está cautivo de todo isto. Isto representa o 70% do PIB mundial, as transnacionales. E o capitalismo, de maneira vertical, funciona con esta lógica. Es decir, na cabeza están estas grandes multinacionales e a partir de aí, con unha estrutura completamente distinta como era fai 30 anos, empezan en divisións de empresas todo o que lle chaman subcontratación, externalización, e niveles de subcontratación que van de arriba a baixo. E a cada nivel que baixades, as condicións son peores. E cada vez máis subcontratación. Me entendedes? É dicir, vos vou poñer un exemplo. Que hai moitísimos, todos, calquera que queirades. O Naval en Vigo, ou Citroën en Vigo, ou a Telefónica en Vigo. Calquera, porque non é só en Vigo, digo en Vigo porque eu son de Vigo, pero a calquera lugar que vaiades, calquera gran empresa. Fai 30 anos Telefónica tiña todos os seus operarios, todos os seus traballadores propios da empresa, cada un deles. Hasta as traballadoras que atendían os servicios telefónicos. Os están subcontratados en telemarketing, por exemplo. Vos podedes imaginar as condicións destas traballadores e traballadores a respecto dos traballadores de Telefónica. Os que instalan todos os dispositivos de Telefónica nos domicilios, nas empresas, os están subcontratados. Eu levo unha loita fai un ano con eles alá en Vigo, en donde estamos intentando que as subcontratas lle cumplan o convenio, pero non hai maneira. Traballan 11 horas, 10 horas, e teñen que facer un promedio de produción, se non se van a merda, lle rescinden o contrato. Pero son os que fan o traballo de Telefónica. Son os que colocan Imagenio, os que colocan Canal Plus. Sabedes? Son os que levan Telefónica aos domicilios, os que meten os datos, internet. Son esos. E Telefónica ten 4.000 e pico, 4.700 millóns de beneficios tuvo este ano. Pero ten a xente subcontratada, os seus o que lle fan o traballo, que andan co rollo de Telefónica detrás na espalda, cobrando menos do convenio traballando 11 horas. Esa é a realidade das multinacionales. Pero se faladas de Citroën, o mismo. Citroën, unha empresa, e vos poño un dato, sabedes que gran parte, eu traballei ali, ao principio dos 70, 75, e daquela todo o proceso se facía ali dentro. Se empezou a externalizar a auxiliares. Aquelas auxiliares, vos poño un caso, hai un caso que se chama Asientos de Galicia, por exemplo, este caso como outros moitos, Asientos de Galicia, Faurecia, no ano, fai 15 anos. Os asientos se montaban en Citroën e gran parte da plantilla que había ali en aquel momento eran eventuales, todos eles. Bueno, se externaliza os asientos e pasan de Citroën a Faurecia, Asientos de Galicia. De un día para outro, aqueles traballadores que estaban cobrando aproximadamente 1.200 euros pasan a Faurecia
facían en Citroën 24 asientos, así como vos lo conto, É dicir, isto non é un dato tal cual, así, con esa precisión. 24 asientos, pasan ao día seguinte todos os eventuales, que eran a gran maioría daquela línea, a Faurecia, e pasan a facer 48 asientos, o doble xusto, e a cobrar 800 euros, dun día para outro. Que vos parece? Pero iso non é o máis grave, incluso. Bueno, ali fixemos unha loita, ao cabo de 3 anos fomos regularizando todo aquilo a través de moitísimos conflitos, porque é eso a única maneira de sobrevivir ao capitalismo e de impoñerse a unha precariedade tan cualitativa. Pero iso non é máis grave, é que Faurecia subcontrata a outras empresas que supostamente tiñan que estar no convenio do metal, no convenio provincial, pero hoxe xa non están no convenio provincial, firmaron convenios de empresa e están moitísimo por debaixo do convenio provincial. Pero claro, o que vos estou dicindo é que partindo desta cabeza para baixo, con esa verticalidade, vades de empresa a empresa, dades un salto nesa progresión e a cada chanzo que descendemos a situación é peor, é máis precaria, máis insegura. Eso é o capitalismo, é a estructuración do capitalismo na actualidade, a visencia que ten a día de hoxe. Pero responde, obedece a eso que estamos analizando, a necesidade de capitalizar a toda velocidade para enriquecer este modelo de capital. Mirad, nos podemos... Poño este dato porque é interesante conocelos, non? Que nos vai a descifrar moitísimo do que está pasando. Se concentra, é dicir, decimos que o capitalismo se concentra, pero para concentrar o capital, concentralo en mans, en élites. Hoxe eu leía un informe de Intermón, son interesantes, vos lo recomendo, porque van moi ao menudo das cousas, fai un mes ou así aproximadamente. Decía que o 1% da poboación mundial acapara hoxe máis da riqueza, ten máis riqueza que a mitade da poboación mundial, 3.000 e algo millóns de personas. O 1% é máis rico que a mitade da poboación mundial. Claro, esta proporción sucede hoxe, se produce hoxe, acontece hoxe, por todo isto que estamos vendo aquí. Explica eso. Bien, é así. E un se pregunta, como é posible que pase desa maneira? ¿No? Bueno, o diseño deste sistema, para poder concentrar en mans, hai que concentrar o poder. O poder político, quen executa os mandatos do capitalismo, ten que estar tamén concentrado. Como se concentra? Pois en latitudes e en lugares moi concretos. Unión Europea. Hoxe, o capitalismo e as decisións do capital europeo se concentran na Unión Europea. Na Unión Europea, en Bruselas, na UE. Vedes que nós, que somos nacionalistas, levamos moitos anos, e eu penso que para ser nacionalista hai que ser independentista, hai que deixarse de coñas, eu digo aproveitando isto aquí de paso, que no, digo porque a veces se é demasiado tímido, pensamos que a xente se vai asustar. No 75, cando empecé a fazer política, me acordo que en unha campaña nas primeiras que nos presentamos, daquela que mandaba carallo, porque acababa de morrer Franco, no 77 ou 78, puxemos, gobernemos nos a nosa terra. Me cago en Dios, aquilo era hostia poñer aquilo naquel momento. E o fixemos, con toda esa valentía que merecía o momento, e botamos valor aquilo, e apareceu, e empezamos a facer murales por todas as puto esquinas do país, e apareceu aquilo. Sabedes, a xente nos asustaba, E hoxe parece mentira que teñamos tanto medo en decir que se hai que ser independente, é que non queda outra. É dicir, se ti queres ter soberanía, se podes decidir sobre o teu, porque hai que decidir sobre o teu para decir o que queres facer cos teus recursos, e coa tua riqueza, non te queda outra que ser independentista. Joder, os cataláns o teño moi claro. Bueno, mirar, é que todo funciona con esa lógica. É dicir, na medida en que nos planteamos que somos independentistas, os cataláns vedes que hai unha ofensiva tremenda do capitalismo español para decir que coño, por que se ofenden tanto? É que acaso non temos nós o dereito a decidir por nós, a decir o que queremos ou non queremos ser, que tipo de relacións queremos ter co resto do Estado español?
Dicir, por que non nos corresponde a nós ese dereito? Acaso? Ou aos cataláns? Por que se ofenden tanto? Pero o curioso de toda esta leria, sabedes o que é? É que mirar como se concentra o poder para o capital. Na Unión Europea hoxe se decide prácticamente todo o que hai que facer. O que se debe de facer, o que son as leis fundamentales para o capitalismo. Hoxe as relacións entre países ou as relacións comerciales, o fundamental de todo eso, desta lógica do capitalismo, se decide en Bruselas. O valor do diñeiro que é fundamental para activar a economía, decidir o que queres facer, se queres devaluar ou non. A moneda, hoxe se decide en Bruselas. O Estado, o que eran competencias soberanas do propio Estado, competencias principales, capitales para o Estado, na súa decisión económica, xa non están en Madrid, están en Bruselas. Joder, pero por eso non se ofenden, hostia. Non se sinten mal. É dicir, eles como Estado perderon soberanía en cuestións capitales, sin embargo, eso non lles parece mal. Por qué? Porque lle dan ao capital. Porque o transfiren ao capital, o núcleo, a cabeza do capital. Sin embargo, se é para nós, se somos nós que temos que decidir, entón non. Porque é a inversa do sistema, é a inversa do que é a progresión actual do sistema. Ese é o problema, porque atenta contra eles, contra os seus principios, contra a lógica do capitalismo. Ese é o problema, entendedes? Joder, tan españoles son que reclamen a moneda, hostia, ou que reclamen, eso para empezar. Ou que reclamen a súa decisión sobre con quen queren ter relacións comerciales. Así nos funden, ou nos deixaron sin pesca, ou nos mataron o sector naval, a puta que os pariu. Porque hai que ter... Mira, eu vos lo recordo por unha razón. Porque fai 6 anos nos anularon o que era o Taslís. Isto parece un cachondeo, pero ali había 10.000 traballadores e traballadoras ali, naquele sector en Vigo. 10.000 traballadores e traballadoras. Hoxe non hai nin 1.000 en unha ciudad como Vigo. En un sector vivo, o máis dinámico de todos, o máis contestatario, o que máis forza tiña. E decidiron en Bruselas, a Comisión da Competencia, que o Taslís, que era a relación que se impoñía na compra e na contratación dos barcos, era ilegal. 6 anos despois resulta que non era ilegal, que era legal. Por unha denuncia que fixeron os holandeses e os noruegos. E curiosamente é legal, pero e agora como restituyes ti o sector se xa está morto? Se non lle permitiches que durante 5 anos podera contratar. E non pasou nada. O decidiron en Bruselas, decidiron que iban a matarnos o sector. Que pasa? Que non quería que houbera un sector naval en Vigo porque era un sector moi politizado. Pero o conseguiron, Pero o decidiron eles en Madrid, en Bruselas. E tuvo unha consecuencia directa sobre nós. Sobre as nosas vidas. Mirar isto. Cando empezou toda esta guerra, toda esta crisis, a alguén se lle olvidou algo moi importante. Vistes que, bueno, o Estado auxiliou os bancos, caixas de aforro e bancos privados, bueno, sabedes toda esa historia, non? É moi reciente, pasou con cerca de 80.000 millóns de euros. O que foi o rescate aos bancos. Rescatou os bancos que incluso, bueno, sabedes que aqueles bancos que expropiaron, deixaron a xente sin vivendas, que, como se chama, fixeron que se quedaron cos diñeiros e os aforros da xente, como se chamou eso? As preferentes, todo eso, todo o que pasou, esta historia negra tan reciente. Bueno, pero os bancos se deron 80.000 millóns de euros. Sabedes quen eran os principais acreedores dos bancos españois? Os bancos, as caixas de aforro alemanas. Alemania ten 250 caixas de aforros públicas, que son caixas territoriais, que son caixas dos Landers. Bueno, curiosamente, os alemáns, que son moi finos, en esas 250 algo, caixas de aforro públicas, que son como bancas públicas, concurren a subasta que fai o Banco Central Europeo, porque o seu diñeiro, e a emisión de diñeiro fai o Banco Central Europeo, concurren a subasta de diñeiro que fai o Banco Central Europeo, como se foran bancos privados, porque a banca privada vai a subasta dese diñeiro, e o colle aí, e logo capitalizan, collen ese diñeiro e o prestan aos estados. Sabedes? Que funciona desa maneira, non? É dicir, logo son os estados que teñen que pedirlle diñeiro aos bancos a través, o que fan é emisión de débeda pública que compran os bancos e, curiosamente, en este momento, lle collen
ese diñeiro o Banco Central Europeo ao 0%, compran débeda pública, que é a maior garantía que teñen, e resulta que despois lle cobran aos Estados un 3, un 4, ollo que chegaron a cobrarlle un 20 e pico a Grecia, ao Estado español un 17, un 14. Bueno, pero o curioso deso é que o diñeiro do Banco Central Europeo non se inventa, non se crea solo cunha maquinita. A aportación dese diñeiro, do diñeiro que ten o Banco Central Europeo, fai cada un dos países da Unión Europea. O Estado español aporta o 10% dese diñeiro, o Banco Central Europeo. Vai en función do PIB de cada país da Unión Europea. O Estado español ten aproximadamente o 10% e aporta o 10% do diñeiro ao Banco Central Europeo. E o Banco Central Europeo, a súa vez, subasta e o dá aos bancos privados. Os bancos públicos, que poden concurrir nas mesmas condicións que os bancos privados, que son exclusivamente alemáns en este momento. E os bancos alemáns lle prestan a bancos privados, o Estado, Mirades que negocio. Aí tedes. O Estado español aportou 320.000 millóns de euros nos últimos 4 anos ao Banco Central Europeo. A súa vez, a emisión de débeda pública, e todos a débeda que tuvo o Estado ou que ten na emisión de bonos públicos, como podedes ver, hubera forrado en estos 4 anos 95.000 millóns de euros. Davos de conta que o recorte en sanidade, pensións, é aproximadamente uns 40.000 millóns de euros. Pero isto que é unha lógica aplastante, isto que non o pode discutir ninguén, porque creas un banco público, o único que tens que facer é eso, crear un banco público e dicir, concurro, e vou a subasta do Banco Central Europeo e me proveo dos meus propios fondos como fan calquera, como fan os alemáns. E me aforro 95.000 millóns de euros. Pero por que non o fan? Por que o Estado español non o fai? Porque, en definitiva, sería competir con os bancos privados. Lles dá 80.000 millóns de euros para o rescate de todo eso, os privatiza, moitas das caixas que eran públicas, ou casi todas, acaban privatizadas, e ao mesmo tempo, cando ten unha alternativa para aforrar moitísimos miles e millóns de euros, non o fai. Por qué? Porque crear un banco público sería competir directamente coa banca privada. E a orden do capitalismo non é esa. Entón, someto o Estado ás decisións que quere o capital aquí. Nesa evolución que falábamos, para entender tamén como se estrutura, como está organizado o capital na actualidade, de todo o que está pasando, podedes ver a inversión que se dá nas rendas, na riqueza da xente. O caso claro é Galiza. Rendas salariais en 1981, 470.000 traballadores e traballadoras, 67, o peso era o 67% aproximadamente do PIB en Galiza. E o 19% eran rentas do capital. No 2014, que hai máis do dobre do que había no ano 1981, vedes a inversión que se produciu aí. Por primeira vez, ten máis peso a renda do capital en Galiza que a rendas do traballo. E iso que as rendas do capital son apenas 100 e algo, 140, 150.000 personas. Teñen máis riqueza que as 970.000 restantes. Bueno, consecuencia nestes anos foi que hubo ademais un descenso do salario medio, porque a xente que se incorporou, aparte de que se reduciron os salarios, en moitísimos casos, a xente que se incorporou con salarios menores. Bueno, hai uns datos aquí clamorosos, que son unha bestialidade. Mirar, en Galiza neste momento, do total de asalariados que hai, esta é a nova cara do capitalismo, da precariedade que falábamos antes, para alimentar ese monstro que é o capitalismo financiero. Na actualidade hai 170, estas son datos de Facenda da Axencia Tributaria de 2014. 2015 vai a ser parecido, mirar, 177.000 personas, ou 18,3% da poboación asalariada en Galicia, cobra menos de 200 euros ao mes. 177.000 personas, isto é pobreza absoluta, extrema. E 300 e algo mil, é dicir, o 30, un de cada 3 asalariados, asalariadas, cobra menos do salario mínimo interprofesional. Esta é a realidade do mundo do traballo na actualidade. O capitalismo ten isto, ten esa ruptura
ten esa estratificación dentro do mundo do traballo, dos asalariados, da clase traballadora, porque hai uns que poden estar un pouco ben e hai outros que poden estar rematadamente mal, na extrema pobreza hoxe. E iso se vai ir agudizando, non vai mellorar. Non é posible. Se non invertirías a lógica do capitalismo. E non é posible. A menos que te enfrentes, a menos que vayas a destruílo, a menos que realmente pretendas modificalo, pero da única maneira posible. Cambiando o recorrido do capitalismo. Non hai outra. E iso tes que facelo poñéndono na tesitura de se evoluciona dunha maneira ou de outra. Porque se aquí sempre vedes que vos escoitades a moitísimos, levan anos falando desto, non? Dicir que hai que falar dunha nova economía tal como se aplicou nos tempos da posguerra keynesiana, é dicir que o Estado teña unha participación maior, unhas decisións maiores sobre a economía, que haya que incentivar os salarios para que a xente consuma, porque o consumo é o que activa a economía, é o que crea riqueza. Eso sería unha lógica decente, razonable, pero xa non é posible, non se fai. Está na man de todos, pero por que non se fai? Por a razón que comentábamos ao principio, porque xa non se trata deso, xa non se trata de rentabilizar as empresas, está suficientemente rentabilizadas porque están todas precarizadas, porque hai diferentes niveles de subcontratación, porque están externalizados os servicios, porque a precariedade está instalada en todo, absolutamente en todas as esquinas e lugares. Entón non é necesario. Se hai pobreza, a economía sigue funcionando igual, desta maneira, con estes resultados. E vedes que lles dá resultado. Bueno, e logo eu quería significar este caso porque a mí me parece espectacular, ¿no? Este tipo, para que nos demos unha idea da concentración de riqueza. Pero é que, ollo, porque eu cando fixen este rollo, este tío tiña 42.000 millóns de euros. En 3 anos aumentou un 44% a súa fortuna. Isto é normal con todo o que está ocurrindo. Hai aquí, eu non sei, se batir este récord, este tipo parece que está disputándose o ser o cabeza de lista na revista Forbes, ser o máis rico do universo, non? E alguén se pensa que isto é mérito, ou pode ser mérito para nós, non? Cando é tremendo, porque que unha persona sola poida ter a riqueza de 3.430.000 traballadores e traballadoras, manda carallo eso, Que é posible que suceda isto neste momento. É dicir, cousa máis injusta non é posible. Pero cada máis este tipo vai seguir escalando posicións, cada vez vai ser máis rico. Vai rentabilizar máis o que ten, porque o capitalismo é eso. Pero vai a producir tamén máis pobreza. Entón, isto non é lógico. Isto non é razonable, nin sensato, nin é xusto, non é nada. Bueno, e isto sobra. Isto son os datos tamén que se podrían comentar, porque se fala moito das administracións autonómicas e tal, pero a realidade é esta, que aquí, quen concentra a maior parte da débeda pública no Estado, podedes ver que é tanto o Concello de Madrid como a Comunidade de Madrid ou a Administración Central. Por exemplo, este dato que tamén é transparente para ver cales son as relacións hoxe no Estado en cuanto a débeda pública e todo o máis, non? Pero por o demais, e logo eu vou ao principio de todo a isto, que é o que nos ten que facer pensar. É dicir, a Declaración dos Dereitos Humanos da Asamblea Xeral das Nacións Unidas declara que o principio a vida é o principal dereito e que para protexer a vida, porque non pode ser de outra maneira, hai 4 dereitos fundamentales que hai que asistir en cada país, en cada lugar. A economía, todas as decisións que se tomen a nivel político teñen que estar dirixidas a asegurar estes dereitos, porque non podes ter dereito á vida se non tes traballo, en este momento, se non tes vivenda, se non tes sanidade ou non tes ensino. Ben, pero, como sabedes, todos e cada un destes dereitos hoxe, na actualidade, están amenazados. Eu vos poño un caso, e remato xa. No ano 2001, Suráfrica, que tiña unha epidemia gravísima de SIDA,
Suráfrica, porque en toda África foron millóns os mortos por SIDA. Pero no ano 2001-2002, Suráfrica toma unha decisión que é proverse dos retrovirais da SIDA, a través de Cuba e Brasil, xenéricos. Sí, porque eran infinitamente máis baratos eses medicamentos a través das como se chaman? As farmacéuticas eran moitísimos máis caros, entón deciden proverse a través dos xenéricos de Cuba e Brasil. Pero que pasa? Que a OMC, a Organización Mundial do Comercio, se dirixe a eles, a Suráfrica, e lles dice: señores, como ustedes sigan proveéndose de medicamentos xenéricos a través destes países, o que acabamos de tomar a decisión de bloquear, de impoñer condicións ao comercio a Suráfrica. É dicir, van a ter problemas, non van poder comerciar, vai a moitos países cos que non van poder facer ningún trato. Entonces, ou retiran esa decisión, ou senón o que impoñemos son sancións comerciales. Esa é unha decisión que lle transmite a OMC a Suráfrica en aquel momento. Por qué? Porque o principio da vida, aí, en ese caso, en esa decisión, estaba sometido ao principio económico das farmacéuticas. É dicir, non se podía facer competencias farmacéuticas, o dereito de patentes que eles estimaban que se estaba transgredindo aí, porque Suráfrica se provía de retrovirais xenéricos de outros países. Entón a OMC lle dice ou isto ou outro. É dicir, o principio a vida de tantos millóns de personas pobres, porque eran pobres, porque se foran ricos non terían ningún problema, se decidiu que estaba por diante o principio económico, o principio da vida. Entonces, isto non ten nada que ver. Entendedes? Iso é capitalismo, tamén. E, bueno, eu, para rematar, no que nos corresponde a nós, eu creo que non se pode disociar o que significa a loita de clases coa cuestión nacional. Non pode ser. De feito, creo que hoxe todo o mensaxe, moito, gran parte do que é a locución por parte do nacionalismo, do que son os seus grandes titulares, e non é agora, non é reciente, de fai moitísimos anos, a cuestión de clase non está, non aparece. Iso ten moito que ver tamén coa ascendencia, ten moito que ver con a relación de moitas persoas que están ao frente das organizacións nacionalistas en este momento, pero eu non entendo, nunca podría entender que, por qué? Porque aquí a maioría da poboación no noso país é clase traballadora, porque non aquí, sino en todos os países, e calquera cousa que queiramos decidir, que iramos facer, porque eu si quero soberanía, eu quero ter o dereito a decidir sobre os meus recursos, sobre as miñas potencialidades, sobre os meus dereitos no traballo, e quero ter esa soberanía para iso, é porque penso en un mundo en donde a clase traballadora é a principal clase, porque non hai outra clase principal que non sea esa. Entonces, todo o que poida decir, todo o que queira facer, terá que ir destinado a esa clase. Toda ela. Cando os discursos dos nacionalistas non van apoderados deso, é dicir, non están vinculados a eso, eu creo que xa non é de agora, senón de fai moitísimos anos, ten moi pouco que ver coa realidade, así nos vai, non? Entón, eu creo que tiña que servir para iso. E logo, vos pido que ali donde estedes, donde acabedes, o que vos é a vosa relación co mundo e a vosa relación coa economía e o voso traballo, que sempre teñades en conta que o voso vínculo é o vínculo de clase. Iso é fundamental para entendernos, para interpretarnos, para conocernos. Hoxe, vos lo digo eu que vivo todos os días esa situación, me dou de conta de que no mundo do traballo hoxe é máis desconcertante que nunca, porque hai moita xente que non acaba nin siquiera de identificarse, non sabe o que é, porque hai xente tan precaria e hai xente que ten unhas condicións medianas, hai uns que son fixos, hai outros que son eventuales, hai outros que traballan por horas, hai outros que traballan en ETTs, hai outros que traballan unha hora, hai outros que non traballan. Esa realidade que hoxe, esa estratificación tan bestial que non existía fai 30 anos, fai difícil que a xente poida identificarse como tal, como clase incluso, saber a que mundo pertenece.
Entón, eu que vos pido é que a vos, na medida en que pasen os anos, na medida en que teñades un vínculo concreto, sempre sepades onde estades, cal é o vosso lugar. Porque é o que pode cambiar o mundo, se non estamos perdidos. Se non temos no horizonte, e logo hai unha cuestión moi clara, que pase o que pase, nós temos un camiño. Eu leí un libro que para min foi moi significativo. Como se chamaba este tipo que se enfrentou aos romanos? Espartaco. E decía, bueno, é un libro moi interesante, e dicía o tío que sempre hai un percorrido, sempre hai unha ruta, e esa é a ruta, non hai que coller desvíos. Unha vez que colles o desvío, porque claro, ti vas por un camiño e é jodido, está enfangado, ten barro, no? É de pedras. Claro, colles, miras un desvío ao teu lado e dices, este camiño me parece que é mellor. Ten máis árboles, é máis frondoso, ten sombra, incluso está asfaltado, e te vas por aí, nunca volves ao sitio. Xa nunca vas a meta que te quere levar, non te desvíes. Cando se desvían algúns, adiós, xa non saben volver. Entón, ese é o problema. Bueno, nada máis, porque xa levamos tempo de caralho. Más ou menos o tempo, non? Sí, no, está ben, vamos tendo tempo. Pois, se queredes abrirnos un pequeno debate, alguna cuestión que teñades, dúbida que queredes plantexar. Bueno, estamos programados máis ou menos para as 12:30 comezar coa seguinte actividade, que será a proxección dun vídeo, pero temos 15 minutiños ou un pouco máis para falar do tema. Alguna cuestión? Antolín dixo todo moi claro, verdade? Pero, bueno, seguro que algo xurde por aí. Aí ben, para eu quería un pouco tocaches o tema de que as decisións e o cerno da soberanía se non reside nos Estados, está dentro da Unión Europea, sino que está na propia dirixencia da Unión Europea. E eu creo que, bueno, eu quería un pouco comentar, no, o tema ese, e existe algunha posibilidade, no? Bueno, entendo que a única posibilidade que existe ahora mismo para nós sería ou ben rachar, no, con a Unión Europea para poder recuperar esa soberanía. Si isto é así, concordamos nisto, como poderíamos facer iso? Como poderíamos chegar a dicir, pois nós rachamos con a Unión Europea, recuperamos a soberanía en temas tan trascendentais como pode ser simplemente a emisión de moeda ou ter un banco central público que controle o prezo do diñeiro. Como poderíamos chegar a ese punto para dicir, pois agora somos capaces de romper esa dominación do capital e construir o novo que sería sin estar inseridos nesa unión? Mira, aquí hai cousas que nos pasan por diante das narices e como estamos tan inmersos no discurso vixente, é dicir, todo o que aparece nos medios, do que se fala todos os días, a veces hai cousas que pasan por diante de nós e non nos enteramos, non? Mira, algo tan sinxelo como isto. A Unión Europea ten concentradas decisións políticas importantísimas, as fundamentales, non? Co que corresponde a cada país, co que corresponde á economía do país, co que corresponde a dereitos de moitos países, bueno. Pero o curioso é que en todos estes anos nadie, porque eu o outro día escoitaba o garzón este de Izquierda Unida e me pareceu lamentable porque, home, eu espero que ganen, porque pode representar un cambio por lo menos máis decente, pero me parecía lamentable que o tipo renunciara a determinadas cousas que recientemente viña defendendo, non? É dicir, porque estaba en campaña e parecía que... Isto me parecía tremendo, o da moeda era unha deles. Pero, mira, o triste da Unión Europea é o seguinte. Aquí sempre se falou Unión Europea, a igualdade de dereitos, e como podedes comprobar, sabedeslo hoxe, por exemplo, o que son dereitos económicos sí que están moi unificados, non? Hoxe son prácticamente os relevantes do país, os dereitos que deciden a economía, sí que están todos moi comunicados en Europa, son prácticamente os mismos, moi regulados. Sin embargo, os dereitos do mundo do traballo, aí é que non se unificou ningún. Bueno, é que somos europeos, unifiquemos, ten sentido facer unha Unión Europea onde todos seamos iguales, entonces unifiquemos os dereitos. Por que non se unifica o dereito de pensións, por exemplo?
ou do salario mínimo, ou das coberturas sanitarias, ou o tema o tema dos dereitos ao ensino. Por qué? Por que non se unifican eses dereitos, que son os dereitos da xente, e se unifican únicamente os dereitos da economía? Porque, ademais, sabes que se non unificas os dereitos da clase traballadora, se non pos os dereitos principales en cuestión e non son homologables, o que vai pasar é o que está pasando, que hai a dumping, que hai a competencia desleal, que as empresas se marchen de aquí para Portugal porque os salarios son máis baratos. É así. Esa é a puñetera realidade. Pero o capital lle interesa que haya dumping. Que busquen lugares, porque esa competencia feroz entre os propios estados, entre a propia clase traballadora, o que fai é que a realidade é que os dereitos descendan, os salarios descendan, que as coberturas cada vez sean menores. Ese é o problema, porque fagamos un salario mínimo e unificamos esos dereitos, por exemplo. Xa non teríamos ese problema. As empresas non terían que marcharse ou buscar outro sitio donde fora mellor ou fora todo máis barato. Por que non enfrentan eso? Verdad? E que eso sería tan fácil, pero non se fai. Logo, bueno, aquí está, de feito se reproduce, aquí deciden, por mimetismo, os en Francia, a loita que levan ali xa fai varios meses, unha loita moi importante, por certo, ten que ver cunha reforma que fai o goberno socialista ali, moi parecida ao que fixo Rajoy aquí no seu momento, que é unha reforma que conduce ao descenso dos salarios, a máis precariedade. Entonces, os franceses están respondendo debidamente, adecuadamente, hai que reconocelo, e vamos ver como remata cal é o desenlace de todo isto, pero sempre queda algo. A historia, a loita, os conflitos enseñan, deixan memoria, e como en toda a xenética, porque influi nas generacións, as loitas que viviches, todo o que padeciches, todos os medos se transmiten, e se non se superan en algunha generación, eso acaba convivindo contigo toda a puñetera vida. Que é algo do que nos pasa a nós, un certo complexo que non somos capaces de sacarnos de encima. Entonces, ten que ver con esa realidade. Eu vos poño un caso. O país máis rico do mundo é Estados Unidos. Estados Unidos ten o PIB que é o doble da Unión Europea. Estados Unidos. Pero en Estados Unidos hai 50 millóns de pobres, é dicir, o 25% da poboación de Estados Unidos é inmensamente pobre. Se dice que hai máis de 7 millóns de persoas que viven nas rúas en Estados Unidos. Pero é que non é que hai 50 millóns que sean pobres, é que cerca de 70 millóns de persoas non teñen cobertura sanitaria. Aquel que está traballando e se pon enfermo de cancro, está jodido para pagarse a medicación. Esa é a puñetera realidade en Estados Unidos, está condenado a morrer. Se é un traballador en Estados Unidos que colle cancro, está condenado a morrer, por moito seguro sanitario que teña, porque hai cousas que non llas cubre, hai medicamentos que non pode mercar. Parece unha barbaridade, pero eso pasaba en Portugal hasta fai 6 meses, hasta que cambiaron de goberno. Unha das decisións que tomou o anterior goberno en Portugal foi esa, que o acceso aos medicamentos do cancro para moita da xente xa non era posible, porque había que pagalo. En Grecia pasou o mismo. Cando gobernaban antes de Siriza os da dereita. Eso estaba sucedendo. Foran moitas das medidas de recortes sanitarios. Os pobres quedaban sin posibilidade nin acceso aos medicamentos, os que eran crónicos. Eso estaba pasando aquí. E ese era o camiño que levaba isto. Joder, aquí pasou coa xente que estaba enferma do fígado. Entonces, en Estados Unidos pasa eso. E é o país máis rico da Terra. É o país máis desigual. É o país, sí, é así, o máis extremo. E logo, a nivel do mundo do traballo, os contratos están individualizados, non hai convenios colectivos. Ti entras, vas á empresa, en calquera empresa faz o teu contrato individual. O teu contrato, ti estableces as condicións, ti non podes establecer nada porque xa se establecen a ti, senón non traballas. Pero non hai vacacións por lei. Ti non tes dereito a vacacións en Estados Unidos, non tes indemnización por despido.
en Estados Unidos, excepto que o establezcan no contrato. Pero quen fixa no contrato unhas condicións como esas? Aqueles que son técnicos, aqueles que teñen unhas cualidades concretas, aqueles que teñen unha formación concreta que son moi necesarios para as empresas. Para a clase traballadora non ten nada. Esa é unha realidade. Entón, a Unión Europea, como salir da Unión Europea? Pois mira, eu te plantearía que damos a batalla de unha maneira ou a damos de outra. Mira, a historia, na historia poden suceder moitísimas cousas. Está por ver, pero hai un debate hoxe que non había antes. O que vai pasar con Inglaterra é un punto, eu penso que de inflexión no que pode ser o diseño, a arquitectura da Unión Europea. E para nós, eu creo que tamén sin medo temos que decir que pasa con Europa, é dicir, hasta onde, que tipo de relación debemos de ter con eles, non? É dicir, pero claro, a nosa relación é de dependencia, porque é de dependencia co Estado. Entón, pouco podemos decidir, non está nas nosas mans. Non temos nada que facer, porque o primeiro que teríamos que facer é ter a soberanía para ou a independencia sobre España e a partir de aí decidir cal é a nosa relación con a Unión Europea, de igual a igual. Se non estamos perdidos. Pero o tema da moneda, eso é, o tema da banca pública, eso non ten debate. Entonces, por aí vai, non? Eu creo que o lóxico era salir e decidir, claro, eso sería o normal. Mira, os cataláns o teñen moi claro tamén, a amenaza de que quedaban fora da Unión Europea non os intimidou. Porque saben cales son as prioridades e cal é o curso da historia tamén. Unha pregunta máis. Eu quería saber como pode afectar, se se aproba agora o TTIP, a clase traballadora galega, a pouca soberanía que ten casi ninguna no seu país. É que o TTIP, vos, se facedes memoria o que fomos mirando aquí desde o principio, desde o primeiro momento, ten que ver con ese diseño, con todo o que fomos explicando, o capitalismo financiero, a acumulación, O TTIP é eso, multinacionais, transnacionais, Entón, ese é o poder absoluto das transnacionais. Como nos vai afectar? Pois nos vai levar por diante, esa é a puñetera verdad. É dicir, o feito de que en cuestións a nivel de servicios públicos, eu penso que a partir de aí quedan completamente entregados ao servicio privado. Pero logo, os exemplos que conocemos xa, o que sabemos hoxe na actualidade, o castigo que se impón aos estados, aqueles que desobedecen as normas dos tratados, non? É dicir, a través destes comités de arbitraxe que hai feitos por o propio capital, que en donde os xulgados ou os xulgados do Estado ou a xudicatura do Estado xa non ten decisión sobre este tipo de conflitos entre Estado e empresas. Entón, a partir de aí, non hai nada que facer. Eu, francamente, creo que en Europa non se vai impoñer o TTIP porque por o medo, o temor, depende, porque en cada país o temor é diferente, non? En Alemania, fundamentalmente, ten que ver cos transxénicos. En Francia, cos temas da cultura. Eu penso que incluso nos países do norte da Europa ten que ver moito co desahucio que se fai ao propio Estado, coas capacidades que perde o Estado, e aí ten un sentido do Estado maior. Logo, aquí ten que ver con todo o que significa os servicios públicos, con a alimentación mesmo, o rollo do todo eso que non hai control en nada do proceso alimentario, e todo o que ten que ver con a privatización dos servicios, que caen máis de empresas que a partir de aí, según dice o TTIP, non é reversible. É dicir, non pode volver atrás. Ti podes facer rematadamente mal como empresa, pero non podes rescatar o servicio para o público de novo. Estamos jodidos. Entón, aí, eu non me imagino un horizonte nin un mundo así, non? Que non me o quero imaginar. De calquer xeito, tamén vos digo unha cousa. Nunca todo está perdido. É dicir, aquí pode suceder... Aquí sucedeu... a historia é moi caprichosa. Aquí, vos acordades cando foi o tema do Prestige? Hubo unha explosión vital que sucedeu en apenas días. De repente, o Estado perdeu a capacidade de decidir sobre eso. É dicir, quedou todo... foi como unha revolución moi enganchada aqueles momentos, a un tempo histórico moi concreto, pero foron decisións vitales da xente. O pobo se puso por encima.
Pode suceder moitísimas cousas, e van a suceder seguro, porque o que é evidente é que esta realidade que estamos vivindo agora, esta situación, este drama, isto de ir cada vez caíndo máis no pozo, acercándonos máis ao abismo, eso nos vai levar, ten que levarnos necesariamente, pero hai que organizarse, iso é evidente, porque a decisión vai corresponder en función de como estemos, quenes seamos, quen sea o actor que poida modificar eso, como transformalo, porque non, isto non sucede así por simpatía e de repente, así como... Non, ten que haber xente que transforme eso, ten que haber un núcleo, ten que haber, como dicen os comunistas, unha vanguardia, se non sucede nada. Por iso hai que organizarse. E hai que entender isto, non hai outra forma. Vai pasar así, seguro. Seguro. Eu tiño vivido esas explosións así que de repente non controlas nada. Mirar, pois vou contar un detalle. Bueno, pois podía contar uns cuantos, pero este que é curioso. Barreras. Isto debo estar falando de fai 10 anos. 2007 ou por aí, 2006. Barreras tiña dúas... Bueno, en Barreras había 200 traballadores da empresa de Barreras e aproximadamente 3.000 de auxiliares en aquel momento, non? Entón, se lle ocurre a dirección de Barreras que tiña unha porta grande por a que entraban todo o mundo, a porta principal de Barreras, entraban todos a traballar por ali, os da empresa principal e os auxiliares. Entón, se lle ocurre a Barreras que as auxiliares a partir de determinado día iban a entrar por unha porta lateral, sabes? A fichar por unha porta que había no outro lado. Unha porta lateral, e os da empresa principal seguían entrando por a mesma porta. Bueno, pois os traballadores non entraron a traballar. Ali se puseron todos. Ou entraban por ali como os outros, ou non entraban. E de repente, pois Barreras non arrancou, non empezou a traballar, non traballou nadie. Eso, ás 11 da mañán, a dirección de Barreras tuvo que dar marcha atrás na decisión. Pero algo que parece tan pouco significativo como eso, de que en vez de entrar por aquí, entres por ali, a xente decidiu que non entraba a traballar. Entendedes? E fora, e non entrou. Bueno, pois iso pode pasar en calquer momento e en moitísimos sitios. Son e media. Se hai unha dúbida máis, pero rápido. E se non, pois damos por concluída, damos as gracias a Antolín. Moi agradecido a vos.